O apalpador. O apalpador vive nas devesas do Courel, desde hai tantos anos que ninguén sabe xa cantos ten. Pasa o día a apañar madeira como cando era carboeiro, aínda que agora a que procura é doutras castes máis finas. E no outono aproveita a viaxe e tamén vai ás castañas. De volta a casa, senta a carón da lareira, escolle con moito agarimo a madeira máis seca e da mellor calidade, saca a súa navalla e ponse a entallar. E así pasa un día, outro e outro e outro. Pero polo Nadal deixa a navalla, baixa a todas as casas de Galiza cunha morea de agasallos para repartir. Antón e Antía arelan a noite do apalpadoiro e andan tan bulideiros que non queren ir para a cama. Pero saben que se fican expertos non han vir os agasallos. E ao cabo rematan caendo de sono. Con agarimo, para non os espertar, o apalpador alumiñalles as barriguiñas, por ver se están mantidos. E como os dous cearan abondo, a Leda e bisballes a modiño. Así esteades todo o ano. E coa mesma, deixalle unha presa de castañas na mesa de noite. Pero os agasallos deixallelos agochados por toda a casa. Así que os ergueren pola mañán terán que xogar a topalos.